Expo Ourense converterase os días 2 e 3 de abril no Centro de Referencia Educativo da provincia, onde a mocidade poderá recabar información e orientación cara ao seu futuro, así como a unha ferramenta para o persoal docente coa que establece redes e sinerxias para o seu desempeño profesional. Trátase dun novo proxecto que ten varios obxectivos diferentes pero complementarios. Por un lado, esta cita contribuirá a presentar a ampla e variada oferta educativa, pública e privada, que hai en Galicia, deixando espazo tamén a centros de outras comunidades e tamén internacionais, co obxectivo de orientar o alumnado sobre por onde continuar a súa formación académica. Os obxectivos fundamentais desta feira serán fomentar o intercambio de experiencias, a aprendizaxe colaborativa e o fortalecemento das relacións entre os diferentes niveis educativos, promovendo a interacción entre universidades e centros educativos para fortalecer o desenvolvemento de boas prácticas pedagóxicas e a formación integral do alumnado. Poñer en valor a importancia do noso maravilloso equipo docente. A Administración está para poñer a súa disposición todas as ferramentas necesarias para que desenvolva da mellor maneira a súa labor, que é fundamental porque traballan co futuro da nosa sociedade. Por último, tamén fixa como meta fomentar a colaboración entre docentes, estudantes e comunidades educativas para compartir experiencias, fortalecer o traballo en rede, crear un espazo de intercambio e impulsar a educación inclusiva adaptada aos retos sociais e educativos do século XXI. Pois estamos constantemente tomando decisións e dicen que moitas veces pois ese feito de ter que estar tomando constantemente decisións pois pode chegar a tensionar o individuo e ás veces, mira, pois a Administración temos a posibilidade de cooperar ou colaborar para axudar a tomar esas decisións e neste caso pois estamos nunha actividade que así o demostra, non?